Hola a todos, moi bos días. Benvidos a unha nova edición desta cerimonia de imposición das medallas Castelao. Permítanme que saúde en primeiro lugar o presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, o conselleiro de Presidencia, Xustiza, Deportes e chanceler destas medallas, Diego Calvo, a todas as autoridades, representacións e, por suposto, os galardoados. Reciban tamén un saúdo moi cordial as persoas que están aquí convidadas e tamén as que nos seguen a través da Televisión de Galicia e da Radio Galega. Esta non é unha edición calquera das medallas Castelao, ben sei que tampouco descubro un enigma, pero convén telo presente e, sobre todo, saber disfrutalo, saber conmemoralo. É o que buscou a Xunta de Galicia declarando 2025 como ano Castelao e constituindo unha comisión para celebrar o 75 cabodano do pasamento do ilustre rianxeiro. Desde entón, vén sucedéndose un calendario de actividades moi diversas. Comezou aquí mesmo, o 7 de xaneiro, cunha homenaxe no Panteón de Galegos Ilustres. Logo viñeron actos nos centros de estudos galegos e nas casas de Galicia de distintos puntos do mundo, nos Estados Unidos, na Argentina, en Alemaña, en Brasil ou mesmo en Hungría. A esta programación no exterior súmanse actividades de ocio e educativas que se desenvolven en moitos lugares de Galicia. Froito da colaboración coa Fundación Castelao e a editorial Galaxia, publícanse as dúas versións que deixou Castelao da súa obra de teatro máis senlleira, Os vellos non deben de namorarse. E o esforzo conxunto co Instituto Padre Sarmiento permitiu dixitalizar toda a documentación descuberta sobre o proceso do Estatuto de Autonomía de Galicia de 1936. Hai 2 días quedou aberta na Cidade da Cultura a exposición Castelao Mirar por Galicia, unha mostra interactiva que foi quen de empregar a intelixencia artificial para recrear a imaxe e a voz de Castelao. Así pois, este ano é un camiño cheo de pasos, de paradas, onde poder recordar a Castelao e o seu compromiso coa xente de Galicia, coa súa cultura e coa súa lingua. É xustamente o que simbolizan e premian estas medallas que hoxe vai entregar o Goberno galego, o compromiso con Galicia. Antes de proceder á imposición das medallas Castelao deste ano, temos a oportunidade de gozar dun tema coñecido, Lela, con letra precisamente de Castelao e música do mestre Rosendo Mato. Interpreta Miriam Rodríguez. Están as nubes chorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Están as nubes llorando por un amor que morreu. Están as rúas molladas de tanto como choveu. Lela, lela, leliña, por quen eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus. Dame alento das túas palabras, dame celme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor, dame alento das túas palabras, dame celme do teu corazón, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor, dame lume das túas miradas, dame vida co teu doce amor. Lela, lela, leliña por quen eu morro. Quero mirarme nas meniñas dos teus ollos, non me deixes e ten compaixón de min. Sen ti non podo, sen ti non podo vivir, sen ti non podo, sen ti non podo. Vivir. Agora o conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes e chanceler destas medallas, Diego Calvo, vai proceder á lectura do acordo do Consello da Xunta do pasado 16 de xuño, decreto polo que se conceden as medallas Castelao 2025. Decreto 45 do 2025 do 16 de xuño, polo que se concede a medalla Castelao. En atención aos méritos que neles concorren, por proposta do conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes, e logo de deliberación do Consello da Xunta de Galicia na súa reunión do 16 de xuño de 2025, concédese a medalla Castelao a Grupo Musical Luar na Lubre, Víctor Fernández Freixanes, Emilio Pérez Nieto, Rosa Rodríguez Álvarez, en representación do persoal médico de atención primaria. Asociación Galega de Afectados de Esclerosis Lateral Amiotrófica, AGAELA. Santiago de Compostela, 16 de xuño de 2025, Alfonso Rueda Valenzuela, presidente, Diego Calvo Pouso, conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes. Solicito agora a presenza neste escenario do presidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, que procederá á imposición das medallas Castelao. Toca agora facer unha breve reseña dos galardoados antes de recibir a medalla Castelao de mans do presidente da Xunta. Imos co primeiro, Luar na Lubre, é un dos grupos de música máis internacionais de Galicia. Neste 2025 celebra o seu 40 aniversario. Creado na Coruña en 1985, xa vendeu máis de 400.000 discos e ofreceu 2.500 concertos en 40 países. Algúns deses concertos xunto a artistas como Mike Oldfield, Bob Geldof, Waterboys ou The Corrs. Luar na Lubre inspira o seu proxecto nas músicas tradicionais, polo que adicou sempre unha especial atención ao estudo dos diferentes cancioneiros galegos. Nestes 40 anos de andaina, Luar na Lubre recibiu 2 discos de ouro, 9 premios da música e outros moitos recoñecementos nacionais e internacionais. O presidente da Xunta failles entrega hoxe da Medalla Castelao aos seus compoñentes. Bieito Romero, que xa nos acompaña no escenario, e agora subirán o resto de compoñentes de Luar na Lubre, Cristina López, Xan Cerqueiro, Pachi Bermúdez, Brais Maceiras, Nuria Naya, Pedro Valero, Xavier Ferreiro e Bieito Romero Diéguez. Pois moitas grazas a todas e a todos, moi boa tarde. Sentímonos moi honradas e honrados por este recoñecemento concedido en clave galega, algo que para nós ten un simbolismo e un significado especial. Dos moitos premios que temos recibido, que nos teñen entregado ao longo da nosa traxectoria, seguramente as 3/4 partes deles son de fóra do noso país, de fóra de Galicia. Polo tanto, recibidos aquí, en Galicia, adquiren para nós un valor singular. Mais aínda, se cabe, estando neste lugar, é a medalla chamándose co nome dunha das figuras máis senlleiras da nosa terra, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao. É para nós un honor compartir este premio co resto dos galardoados, pero permítanme singularmente decir que con Víctor Freixanes, que o que hai até poucos días foi presidente da Real Academia. Como saberán, a palabra lubre, parte fundamental do noso nome, foi recentemente incorporada ao dicionario da Real Academia Galega grazas á iniciativa, a unha iniciativa impulsada por Navia Franco, filla de Xosé Luis Franco Grande, que está neste salón esta noite, máis nós, en a que Víctor foi o noso principal interlocutor neste asunto. Xa aproveitando o momento, adianto que no vindeiro 2026, que por certo é cando cumprimos os 40 anos, este ano estamos todavía no 39, po ano que vén facemos o 40 aniversario, e coincidindo con este aniversario editaremos o que será o noso 21º traballo discográfico e que levará como argumento principal esta histórica palabra do noso idioma. Estou tamén particularmente feliz con que se lle conceda a medalla Castelao á doutora Rosa Rodríguez, a quen coñezo persoalmente dende hai moitos anos, xa que os nosos fillos estudaron na mesma escola. E alédame moito que se recoñeza o extraordinario traballo humanista que ten feito tanto ela como todas e todos os médicos da atención primaria pola nosa sanidade pública. Nestes case que 40 anos levamos realizado máis de 2000 concertos en máis de 50 países de todo o mundo e aquí seguimos con boas perspectivas de futuro. A nosa maneira particular de entender a música está enmarcado nese estilo denominado celta, un xeito estético singular e moi recoñecible por todo o planeta. Inspirados nestas músicas, nas nosas músicas tradicionais, abogamos por unha reelaboración persoal con distintas influencias, reivindicando a pegada do celtismo galego dende a súa música, dende a música e a cultura, seguindo os pasos das moitas e moitos que xa o fixeron antes ca nós en diferentes tempos e contextos, como exemplo o propio Castelao. Seguindo esta liña argumental, no noso segundo traballo discográfico do ano 1988, titulado Beira Atlántica, que foi prologado polo mestre, amigo e gran estudoso da cultura celta galega, Felipe Senén, incluímos tamén unha cita do noso admirado Castelao coa que vou rematar a miña intervención. A cita di así:. A esperanza céltica, manifestada en lendas de circia significación poética, é un símbolo vivente da nosa nacionalidade e amosa unha indómita confianza nos nosos destiños. Moitas grazas á Xunta de Galicia e a todas e a todos os que fixeron posible a concesión deste premio, especialmente ás nosas familias e aos nosos amigos. Este premio vai dedicado á memoria de dous grandes da nosa música e amigos de Luar na Lubre, o periodista musical e produtor Nonito Pereira e o músico Emilio Cao. Moitas grazas. O escritor, xornalista, editor e profesor ad honorem de Ciencias da Comunicación da Universidade de Santiago, Víctor Freixanes, é unha das voces máis recoñecidas na cultura e na literatura galegas das últimas décadas. Foi director de Edicións Xerais, de Edicións do Grupo Anaya, de Alianza Editorial e tamén de Galaxia. Foi presidente, como se acaba de dicir, da Real Academia Galega e membro do Consello da Cultura. Como escritor, deixa libros de xornalismo como Unha dúcia de galegos e Memorias dun fuxido ou novelas como O triángulo inscrito na circunferencia, A cidade dos Césares e Cabalo Douros. Polos seus escritos recibiu o Premio Blanco Amor, o Premio da Crítica Española, o da Crítica de Galicia e o Premio tamén Torrente Ballester. Víctor Freixanes recibe agora a Medalla Castelao. Señor presidente da Xunta de Galicia, autoridades todas, é para min unha grande honra recibir a medalla Castelao neste lugar, a carón de quen foi e segue sendo o gran símbolo de Galicia, símbolo da nosa esperanza, exemplo de dignidade que nos inspira mesmo en momentos difíciles. Recibir esta honra neste ano Castelao ten para min unha significación moi especial que agradezo. Veño de ler estes días o discurso que pronunciou no Parlamento de España o 18 de setembro de 1931, deputado nas Cortes Constituíntes da Segunda República. Alí é onde di aquilo de que se somos galegos é por obra e graza da lingua, pois un cultivo científico e estético do noso idioma, e cito literalmente, científico e estético, vén ser a reconquista de todo canto tivemos, pois se perdésemos a nosa lingua xa non nos quedaría ningunha esperanza de revivir. Velaquí unha apelación á cidadanía toda, pero moi principalmente a aqueles que teñen a responsabilidade e a oportunidade do goberno. Gobernar significa construír futuro. Hoxe, se cadra máis ca nunca, o futuro do noso idioma exixe unha acción e un posicionamento que non podemos adiar. No seu día, dende a Real Academia Galega, fixemos un chamamento a prol dun gran pacto pola lingua que debe promover o Goberno, a quen corresponde a iniciativa, pero no que deberían implicarse activamente todas as forzas políticas que nos representan todas, porque a lingua é un patrimonio común que non podemos negociar. Quero utilizar esta plataforma de honra para reafirmármonos nesa necesidade que compromete a toda a sociedade galega, de xeito especial, repito, os que democráticamente nos representan. E remato. Quero compartir esta medalla ca miña familia, ca miña muller e os meus fillos, ca miña neta que acaba de nacer, cas miñas amigas e amigos, cos meus compañeiros e compañeiras da academia, cos editores e editoras, con todos aqueles que traballan na cultura a prol da dignidade do idioma, na escrita, no cinema, nos medios de comunicación, na música, nas artes plásticas, nas artes escénicas, tamén na ciencia e na investigación, que son unha parte moi importante da cultura, os que levan premios e os que non levan premios, que ás veces teñen máis mérito. E cos profesionais do ensino, que tanta importancia teñen na transmisión da lingua aos nosos fillos e fillas. Quero unha mención especial para os compañeiros que hoxe reciben canda min esta medalla. Moitos parabéns a todos eles e a todas elas. Quero unha mención especial para os compañeiros e compañeiras de Luar na Lubre, cos que teño unha vella relación. E cos centos de miles, millenta de luciñas, eses vagalumes na noite que evocaba Castelao na alba de gloria, eses seres anónimos que case que ninguén recorda, mais que xuntos compoñen o sustrato insobornable da nosa patria, a nosa xente, a xente anónima do común. Estou a citar literalmente a Castelao. Esas ánimas sen nome son as que crearon e seguen a crear o idioma, a cultura, as artes, os usos e costumes, o feito diferencial de Galicia. Esas luciñas, e remato coa cita, son a enerxía colectiva que nunca perece e necesitamos, a esperanza que nunca se cansa, o que fomos, o que somos e o que seremos sempre. Isto está escrito no exilio de Bos Aires en 1948. Moitas grazas, señor presidente. Emilio Pérez Nieto é un empresario galego nado no seo dunha familia de empresarios e comerciantes de Ourense. Estudiou Ciencias Económicas na Universidade de Bilbao. Con 23 anos fíxose cargo da empresa principal do grupo familiar, Pérez Rumbao. Referente no sector do automóvil, con 50 compañías, 60 talleres e preto de 2.000 empregados. Pérez Nieto foi presidente da Confederación de Empresarios de Ourense e máis tarde da Confederación de Empresarios de Galicia. Tamén foi presidente do Consello Social da Universidade de Santiago, así como presidente da Asociación Empresarial do Sector do Automóvil e tamén da Asociación Galega da Empresa Familiar. Emilio Pérez Nieto recibe hoxe a Medalla Castelao de mans do presidente da Xunta. Presidente Compañeiros neste acto da entrega da medalla Castelao, autoridades e amigos. En primeiro lugar, quero expresar o meu profundo agradecemento por esta distinción dos galardóns máis preciados que un galego pode recibir. Esta medalla Castelao constata que o teu goberno, presidente, valora o esforzo e o sacrificio de tantos empresarios que contribúen cada día a facer unha Galicia máis forte e, polo tanto, a mellorar a calidade de vida dos nosos compatriotas. Desde el momento que me comunicaste la concesión de la medalla, acudieron a mi mente, las personas que me precedieron en la empresa y a quienes quiero hacer partícipes de este logro. Mi abuelo, que inició la andadura, mis padres, que me inculcaron el espíritu empresarial y me educaron y formaron en la cultura del trabajo y del esfuerzo de cada día, así como en la defensa del legado que yo he tratado, y creo que con éxito, de transmitir a mis hijos y mis sobrinos, que son el presente y el futuro de la empresa. Todo ello me lleva a reafirmarme en la idea de que en la vida el final depende del principio y que el presente solo contribuye a partir del pasado. Lo que se encuentra en el efecto ya estaba en la causa. Quiero destacar también el importante apoyo y colaboración de mis hermanos y en especial de mi hermano y mejor amigo José Ramón, quien fue un pilar imprescindible y enriquecedor tanto en la empresa como en la vida. No quiero dejar de pasar de este acto sin recordar a mi sobrino Ramón, que de forma repentina nos dejó recientemente. Estoy seguro que allá donde se encuentre se sentirán muy orgullosos de este reconocimiento. Y cómo no, mi gratitud a los colaboradores que nos acompañan cada día con su trabajo y lealtad, haciendo suyo el proyecto y contribuyendo al fortalecimiento de la empresa desde el primer momento. También quiero expresar mi agradecimiento a los que me acompañaron en la Confederación de Empresarios de Galicia y después, primero en la de Orense y después la de Galicia, a los que lo hicieron en el Consejo Social de la Universidad de Santiago, la Asociación Gallega de la Empresa Familiar y el Foro Económico de Galicia, instituciones que tuve la honra de presidir. Quiero agradecer a mis amigos que siempre fueron y siguen siendo fuente de cariño y de inspiración para las cosas buenas en las que he participado. Y sin duda, lo más importante, gracias Pachi, compañera de esta bonita aventura que es la vida, por tus cuidados, tus consejos y tu entrega. Por último, y para terminar, quizá en algunas de las conversaciones que mantengo con el hombre que siempre va conmigo, como decía Machado, le diga: Emilio, has cumplido. Muchas gracias. Outra das medallas Castelao recae este ano na doutora Rosa Rodríguez Álvarez, en representación dos médicos de atención primaria, pero tamén dos 43.000 profesionais que traballan na sanidade pública galega. Tras 35 anos exercendo no Centro de Saúde de Adormideras, na Coruña, vén de iniciar agora a súa xubilación. Rosa quería pechar esa etapa laboral de xeito discreto, colgar a bata, dicir adeus aos compañeiros e marchar para casa. Pero logo de tantos anos volcándose no coidado dos demais, foron inevitables as homenaxes dos profesionais que traballaron con ela e tamén dos propios pacientes. A Xunta de Galicia quere sumarse a eses parabéns e por iso fai entrega hoxe da Medalla Castelao. Bo día, excelentísimo señor presidente da Xunta de Galicia, señor chanceler das Medallas, señores, excelentísimo presidente do Parlamento de Galiza, señores conselleiros e demais autoridades aquí presentes, e, como non, o resto dos galardoados, parabéns e que luxo poder compartir este día aquí con vós. Bieito vello amigo, Susi, que placer. Non despreciando os demais, <laughs> pero vamos a ver, esto, cando eu, e amigo, por suposto, amigos e amigos todos, e grazas por estar aquí. Cando fai pouco máis dun mes atravesaba a porta do meu centro de saúde da Dormideras, como fixen os últimos 35 anos, pensando que iba a ser unha derradeira xornada de labor asistencial, pouco me imaginaba o que me iba a acontecer a partir dese día. Pero estar hoxe aquí, recibindo unha medalla Castelao, no nome dos meus pacientes, no nome do meu queridísimo equipo de adormideras e sobre todo no nome de toda a atención primaria galega, é algo que me, é como un soño que a veces faime dicir os que me rodean, beliscádeme porque non sei se estou esperta. Unha medalla Castelao, no ano Castelao, e dun Castelao que tamén foi médico, aínda que el sempre dixo que non exercera a medicina por amor á humanidade. Como di o noso himno, era un bo e xeneroso e seguro que o faría ben. Pero, máis aló da medicina, deixounos un legado extenso que nos acompañará toda a vida. E xa paso aos agradecementos. O primeiro agradecemento e principal sempre para esa muller que está aí sentada, chea de orgullo, é que non estou moi segura de que me este a escoitar ben, o teu marido xa non pode acompañarte, pero papá, mamá, moitas grazas pola vos, o meu principal agradecemento sempre porque vos debo todo o que son. Ao meu compañeiro da vida, non sei se ti me escolliches a min, se eu te escollín a ti, pero saíunos moi ben, cos nosos mellores tesouros, os nosos fillos. O resto da familia e os amigos todos que nos acompañan no camiño da vida. Aos meus pacientes, por deixarme xenerosamente acompañarvos e cuidarvos os últimos 35 anos e que co voso respecto, agarimo e gratitude me trouxéstedes hasta aquí. Esta medalla é vosa. O meu queridísimo equipo de adormideras, sanitarios e non sanitarios, porque non hai ningunha tarefa menos importante que outra nun equipo para que funcione ben, todos o sabemos. Pero me vades a permitir un agradecemento e un recoñecemento especial a unha persoa que xa sei que non é da miña propiedade, pero en min sempre se me encherá a boca ao dicir a miña enfermeira Gena Díez, tantos anos traballando xuntas, gracias Gena, os pacientes e eu sabemos que sin ti non houbera sido posible. Para todo este equipo tamén esta medalla. As persoas que se puxeron ao meu carón pensando que lles podría transmitir algo, que hoxe desarrollan e desempeñan a súa profesión brillantemente como médicos de familia nos distintos eidos da sanidade. Que orgullosa estou de vós. Algún estudante que tímidamente entraba na miña consulta e me dicía: eu son estudante, perdón por molestar, e eu sempre lles dicía o mismo, un estudante aquí non molesta nunca, cabeza alta que todos os fomos antes de chegar aquí. Non sei o que vos poden transmitir eu a vós, pero que saibades que cada un dos que pasástedes por o meu lado deixástedes en min unha pegada inesquecible. E xa para rematar, señor presidente da Xunta de Galicia, señores conselleiros, en especial ao señor conselleiro de Sanidade, moitísimas grazas por esta honra, que sei que a título persoal non me sinto en absoluto merecente, pero a atención primaria galega, polo seu nivel de preparación, dedicación, entrega e compromiso, sanitarios e non sanitarios, centros de saúde e puntos de atención continuada, porque primarios somos todos. Eles si a merecen, eu solo son aquí a abandeirada deles recollendo esta medalla. Pídolles encarecidamente que potencien a atención primaria como base dun sistema sanitario cunha sanidade pública eficiente. E a sociedade, os cidadáns e a sociedade en xeneral, por favor, respeten e coiden os seus profesionais sanitarios. Somos os que estamos aí sempre velando por a súa saúde. Grande Castelao, viva Galiza e a súa sanidade pública e moitísimas, moitísimas grazas. Agaela é unha entidade sen ánimo de lucro que leva 16 anos visibilizando a enfermidade da ELA e mellorando a calidade de vida dos afectados. Na actualidade, a asociación dá apoio a máis de 130 familias en Galicia. A esclerose lateral amiotrófica, a ELA, é unha enfermidade dexenerativa de tipo neuromuscular. Os afectados e as súas familias precisan de axuda, que se volve máis necesaria segundo a enfermidade vai avanzando. Por iso é tan valiosa a labor de Agaela e por iso nos piden sempre a máxima colaboración, a colaboración de todos, nomeadamente das administracións públicas. A Xunta de Galicia quere que ese recoñecemento público teña hoxe a imaxe da medalla Castelao. Recóllea a vicepresidenta de Agaela, Susi Seoane. Señor presidente, autoridades, compañeiros, amigos, por imposibilidade da nosa presidenta, correspóndeme a min a honra de estar aquí recibindo hoxe esta medalla Castelao. E aquí me atopo profundamente agradecida al lado de historias de éxitos, éxitos musicais, culturais, empresariais e médicos. E ante estes logros, ante as nosas autoridades, e, por suposto, ante os grandes persoeiros que aquí se atopan, querería poñerme en pé para rendir a homenaxe de respecto e gratitude que merecen. Pero non podo. A ela non mo permite. E iso faime pensar en que achega a Gaela, cal é o logro que nos fai merecedores de estar aquí compartindo galardón con tan ilustres compañeiros, recibindo de manos do señor presidente en un lugar sagrado como é este para todos os que amamos Galiza. E dende a sepultura de Rosalía chégame un rumoreo que di: non murmuréis de mis sueños. A Gaela, o xerme da Gaela foi un sono, non un sono reparador, senón máis ben a necesidade imperiosa dun grupo de familias, familias de Suso, de Rafa, de Tino, de Manuel, de Quina, de dar un paso adiante e decidir que iban a loitar pola causa dos enfermos da ELA, pola súa integración. E, pensando neso, venme tamén unha frase do home máis citado hoxe neste estrado. O pai Castelao dicía: o verdadeiro heroísmo consiste en trocar os anceios en realidades, as ideas en feitos. E penso que o que nos dá un espazo aquí e que haga ela ha conseguido que se entenda que só nunha sociedade que non exclúe nin deixa de lado a ninguén poden e deben progresar. A arte, a ciencia, a empresa, a medicina e todos os ámbitos que nos fan seres humanos. Dende Agaela, enfermos, familiares, voluntarios, coidadores, coa idea de xustiza que rexe os nosos feitos, faremos realidade o noso anhelo dunha lei ELA plenamente implantada en toda Galicia. Querido Pai, tentaremos estar á altura do teu nome. Tentaremos que podas sentirte orgulloso de nós, dos teus fillos e fillas de Agaela. De corazón, moitísimas grazas. Ten agora a palabra o presidente da Xunta de Galicia. Bos días. Todo o mundo entenderá que non é fácil falar despois do momento que acabamos de vivir, pero vouno intentar, e empezo polos saludos. Señor presidente do Parlamento de Galicia, conselleiros e demais membros do Goberno galego, delegado do Goberno en Galicia, alcaldesa de Santiago, rexedores e rexedoras doutros concellos que hoxe aquí están, xeneral xefe do mando de apoio á maniobra, arcebispo de Santiago de Compostela, parlamentarios en Cortes Xerais, diputados, senadores, parlamentarios autonómicos, presidente das autoridades portuarias, representantes de distintos órganos do mundo, da cultura, da empresa que hoxe están aquí, presidente do Tribunal Superior de Xustiza, fiscal superior, presidentes dos órganos estatutarios galegos, presidente da Diputación de Ourense, portavoces do Partido Popular, do Partido Socialista e do Grupo Mixto, autoridades, perdone si esquezo algunha, agradézolles moitísimo a todos que hoxe estén aquí galardoados doutras edicións das Medallas Castelao, por suposto, no nome da Xunta de Galicia e no nome das cinco persoas premiadas hoxe. Moitísimas gracias pola súa presencia e moi bos días a todos. Moitos lembrarán que nos anos que seguiron a caída do muro de Berlín percorreu o mundo unha corrente que defendía que a historia en realidad xa estaba rematada. Ese pensamento decía que os conflitos ideolóxicos a partir dese momento xa non tiñan sentido, xa non se iban a dar, e que empezábamos unha época que iba a estar marcada polo consenso en torno ao fundamental, en torno ás ideas, en torno á democracia, en torno á armonía entre as diferentes nacións, todo iso se decía naquel momento. Polo tanto, as fronteiras, en certa medida as identidades dentro de cada fronteira, íbanse convertir en vestixios do pasado e estaban destinadas a desaparecer. O problema é que tres décadas despois estamos, desafortunadamente, nun escenario ben distinto ao que prevían aqueles que quizá pecaban dun exceso de optimismo naquel momento, nos primeiros 90. Hoxe en día os intereses nacionais volven a agromar con forza e deixan probablemente máis claro do que deberían que o mundo está aínda máis lonxe da unanimidade nos grandes acordos. Pois ben, creo que neste tempo que estamos vivindo, especialmente caracterizado por incertezas tremendas, por conflitos tremendos, actos como que hoxe estamos tendo aquí, estamos celebrando, e sobre todo o significado que ten, teñen unha importancia moi singular. As medallas Castelao demostran un ano máis que a identidade galega non está marcada polo conflicto, senón máis ben polo acordo. Demostran que, mentras noutros lugares do mundo a cohesión social estase a disolver, o individualismo está outra vez a invadir o todo, en Galicia somos quen de tecer consensos ou cando menos de intentalo con moito máis empeño que noutros lugares. Agardo sinceramente que sexa así por moito tempo máis. Agardo que o aprecio polo noso, unido ao respeto polo alleo e a certeza de que a prosperidade de Galicia pode e debe defenderse sen ter por elo que perxudicar, que lastrar a outros pobos, sexan ideas que hoxe asume unha parte moi importante dos galegos e agardo que tamén fagan o mesmo os galegos do futuro. As 4 décadas que separan a chegada dos restos de Castelao a Galicia son a crónica da madurez dunha comunidade autónoma con referentes e con símbolos compartidos por todos e probablemente esa sexa a razón principal. A celebración neste ano 2025 do ano Castelao é unha boa mostra do que somos e do que podemos facer, do que somos quen de facer. Este efeméride non se organiza contra ninguén, todo o contrario. Organízase a favor da memoria dun dos bos e xenerosos, probablemente o principal. O ano Castelao non procura reabrir feridas, ao contrario, o que quere é seguir artellando puntos de unión, de consenso, de concordia entre os galegos, por moi distinto que pensen ou pensemos. No 75 cabo dano da morte de Castelao, ninguén exixe unha visión, unha lectura única da súa obra, do seu pensamento, da súa figura. Cada quen pode, cada quen máis ben debe, eu diría, vivilo, entendelo, pensalo á súa maneira. Esta mesma semana inauguramos na capital de Galicia, en Santiago, unha exposición inmersiva sobre a figura de Castelao, xa se falou dela aquí. Renovouse a cátedra de investigación e divulgación sobre a súa figura. Presentouse a dixitalización dos documentos do anteproxecto do primeiro Estatuto de Autonomía de Galicia, que se aprobou tamén un 28 de xuño. Tamén estreamos a última fase dunha estación intermodal que recibirá co nome de Castelao os milleiros e milleiros de viaxeiros que chegan á capital de Galicia en tren ou en autobús. Todo isto amosa que a difusión e a popularización da figura de Castelao non a baleirou de contido, todo o contrario, fíxoa parte do noso ADN. E eu creo que dende esa consciencia as medallas Castelao recoñecen un ano máis a persoas e institucións que dende traxectorias vitais e profesionais dende sectores moi distintos, moi diversos, siguen contribuindo a engrandecer, a fe na cultura, na historia e no ser dun pobo, o pobo galego. Luar na Lubre, eu creo que poucos embaixadores da nosa música e da nosa cultura exerceron o seu labor con tanta intensidade. Escoitamos na recollida do premio que a maior parte dos recoñecementos, se foron moitos, viñan de fóra de Galicia. E, polo tanto, eu alégrome especialmente de que esta medalla, este premio, este recoñecemento, con todo o que significa, e moito máis neste ano, lles chegara por fin. Dende a creación de Luar na Lubre, cando Castelao levaba solo 2 anos reposando neste panteón, Luar na Lubre foi esencial para moitas cousas. A principal, lograr que os galegos nos percibísemos e fósemos percibidos como herdeiros dunha tradición milenaria, a tradición celta. E se modernizaron o noso folclore no ano 86, parecía ao mellor un pouco utópico a algúns, hoxe é unha feliz realidade gracias en gran parte ao labor deste grupo. E gracias, polo tanto, ao seu incansable percorrido por moitísimos países, máis de 50. Hoxe, moitos renovadores da nosa música tradicional enchen salas de concertos Actúan en festivais, son recoñecidos en todo o mundo gracias ao traballo precursor que eles fixeron e o traballo que siguen facendo. E a medida da súa pegada, eu mesmo decía, está na inclusión do dicionario da Real Academia Galega dunha palabra, lubre, que eles rescataron dos estudios literarios para inserila xa para sempre no noso patrimonio colectivo. E aí tivo que ver, e enlazo, efectivamente, o labor do segundo galardoado nos premios Castelao deste ano, Víctor Fernández Freixanes. Desde que antes mesmo de que chegara a democracia ao noso país presentou en sociedade unha ducia de galegos, que para moitos galegos foron coñecidos a partir da súa presentación, chamar a Freixanes escritor, só escritor máis ben, eu creo que é xusto, pero é quedarse curto. Este pontevedrés, meu paisano, entendeu como poucos a importancia que as industrias culturais iban ter na plena normalización da nosa lingua, na súa difusión. Por iso, ademais de ser un excelente escritor, un excelente narrador, axudou a outros moitos a chegar ao público en xeral, a chegar ás librerías, gracias ao seu labor importantísimo como editor. Primeiro en Xerais, despois en Alianza e, por último, como acabaría de esperar, nunha casa que é un referente para todos os galegos e galegas, na editorial Galaxia. Como presidente da Xunta, teño que dicir que atopei en Víctor Freixanes unha persoa que defende as súas conviccións con firmeza, con moita elegancia, coa ironía dun erudito que sabe moi ben do que fala, pero sobre todo con lealdade institucional, e eu eso teño que agradecelo especialmente. O seu legado, polo menos o seu legado como presidente da Real Academia Galega, eu creo que basicamente e especialmente son moitas cousas, pero sobre todo o seu estilo, diálogo, pragmatismo, respecto, que estou seguro que continuará o seu sucesor, hoxe aquí presente, o novo presidente da Real Academia Galega, Enrique Monteagudo. O terceiro galardoado, Emilio Pérez Nieto, é un deses empresarios con mayúsculas, eses empresarios que, quero dicir, non sei se teñen outros sitios. A mí gústame presumir de que os temos, como son eles, especialmente ou casi exclusivamente en Galicia. 23 anos, con 23 anos, fíxose cargo de empresa familiar e fixo a medrar durante moitísimos anos máis ata chegar ao que é agora, sin esquecer nunca as esencias, presumindo de algo fundamental que eu teño recordado moitas veces na súa presencia e cando non está, ese orgullo da empresa familiar, ese orgullo da empresa que medra, que se estende, que recolle testemuñas, que a volve a pasar sin esquecer nunca as súas raíces, e pensando que en ter ben asentadas esas raíces é onde está o secreto do crecemento, no seu caso, para lograr converter o seu grupo, o Grupo Pérez Rumbao, nun referente no sector de automoción, hoxe con moitas ramificacións, diversificado, pero sempre potente e que lle dá traballo a moitísimas familias en Galicia. Unha das frases que máis repite Emilio é cando un traballa, nótase, pero cando non traballa, nótase moito máis. E, polo tanto, creo que este é un resumo perfecto desa filosofía dun traballador feito a sí mesmo que fixo unha empresa que hoxe é un referente en Galicia e fóra de Galicia. O recoñecemento á nosa cuarta premiada, efectivamente, non é un recoñecemento, é un recoñecemento persoal. E despois de escoitala falar aquí, creo que todo o mundo non terá ningunha dúbida de que merece por sí sola este premio. Pero é tamén, e eso foi o que ela pediu cando lle anunciamos a decisión do goberno galego de recoñecela con esta medalla, pediu que fora un recoñecemento colectivo, como ela expresou moito mellor do que poda facer eu. Rosa é un símbolo da mediciña primaria en Galicia, que é a mediciña eficaz, a mediciña próxima e humana que temos a obriga de construir. Estou de acordo que as administracións os primeiros. Xa o dixo ela, esta medalla é para Jena, a súa enfermeira, que supoño que estará por aí, para toda a xente que lle acompañou tantos anos no seu centro de saúde, non solo, ela o explicou, e que non quero repetir o que explicou perfectamente, non solo o seu equipo, non solo os sanitarios, todo o equipo Que non é sanitario, pero que traballa para que todo funcione, todos son igual de importantes, os seus pacientes, as familias, toda a xente que atendeu. Esta medalla vai para eles, pero eu estou especialmente contento de poder darlla a ela. Ese edificio colectivo que é o noso sistema sanitario, debemos valoralo no que é un auténtico tesouro, utilizalo con responsabilidade e tamén, por suposto, insisto, son consciente, reforzalo. Cada día no sistema sanitario público en Galicia vívense centos, miles de historias que eu resumiría, bueno, no que nos acaba de contar nas vaguas de emoción e nos recoñecementos inesperados para ela, pero moi merecidos, que tivo dende o día que pensou que iba a descansar. Moitísimas gracias, Rosa. E a última medalla que creo que nos encheu a todos de emoción polo primeiro, polo que escoitamos, e segundo, polo que se esconde detrás de todo aquilo que escoitamos. O valor e importancia do noso sistema de coidados, do sistema de coidados galego, demóstrase cando realmente é necesario, cando non se pode fallar, cando hai que estar á altura. E atención á esclerose lateral amiotrófica, a ELA, é unha desas ocasións. A forma na que a sociedade galega, todos nós, asumimos o compromiso na atención aos doentes da ELA, o que estamos facendo, pero sobre todo o que temos que facer, e non só os doentes, as súas familias, isto é unha asociación de familias tamén, di moito, e ten que dicir moito, da calidade humana da nosa xente. Efectivamente, non deixar a ninguén atrás, por moi duras que sexan as situacións. E a loita que leva anos facendo a Gaela ten que ser unha loita de todos. Galicia, efectivamente, foi a primeira comunidade en ofrecer axudas ás persoas con ELA. Hoxe a reciben algo máis de 200 doentes e quero pensar que tamén é unha axuda para as súas familias. Pero isto que é obrigado, isto que creo que é o que hai que facer, por suposto, non é dabondo. Moitas máis cousas que podemos facer dende a sanidade, acelerar os diagnósticos, incorporar ao sistema de dependencia, atendelos como demandan, como merecen e como é a nosa obriga. Eu agardo que todas as institucións, todas as administracións entendan que os doentes de ELA e as súas familias non teñen tempo para palabras baleiras e o que necesitan son feitos e apoio. Amigas e amigos, Castelao deixou escrito moitas cousas. Unha das que eu creo que convén recordar hoxe, no final deste acto, é a cita na que decía: nós non somos separatistas, nin de España, nin de Europa, nin do mundo. Mais alá de lecturas políticas desta cita, cada un pode facer a que queira. Eu creo que é moito máis intelixente pensar que esta frase agocha unha mensaxe clave para entender a nosa identidade, para entendernos, comprendernos e explicarnos a nós mesmos. A vocación de Galicia é aprender do que se fai ben noutros lugares, por que non? E tamén, humildemente, ser referente noutros lugares do que aquí sabemos facer ben, mellor que outros, que son moitas cousas, ás veces máis das que podemos pensar. Queremos ser exemplo, sobre todo, de concordia, de consensos e de unidade, que creo que nestes momentos son máis necesarios que nunca. En todo iso, tamén, aparte dunha homenaxe, un recoñecemento, consiste este acto, esta celebración, esta conmemoración. E penso, sinceiramente, este ano especialmente, que de todo iso son exemplo os cinco premiados. Polo tanto, as medallas Castelao, igual que o rianxeiro que lles dá nome, son patrimonio de todos os galegos, que ninguén o esqueza e que así siga sendo por moitos anos. Moitísimas gracias e parabéns. Moitas grazas, presidente. A entrega das medallas Castelao chega á súa fin. Noraboa novamente aos galardoados e grazas a todos pola súa asistencia. Solicito de novo a presenza neste escenario do conselleiro de Presidencia, Xustiza e Deportes e chanceler destas medallas Castelao, Diego Calvo. E se lles parece a todos, xa en pé, pechamos este acto coa interpretación do himno galego para o que seguimos contando coa participación de Miriam Rodríguez. Moitas grazas. Carlos Martín, moitísimas grazas. Noraboa a todos os galardoados e galardoadas. Moitísimas grazas, de corazón.